O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, segue a insistir na importancia das obras de mellora da rede de saneamento e a renovación da depuradora, que se están a executar actualmente na vila, e que está a xerar bastante polémica. Aínda así entende o malestar de moitos comerciantes e hosteleiros, agraviados polo peche do Paseo da Ribeira. Eu comprendo perfectamente que efectivamente crea unha serie de incomodidades, que a todos nos gustaría que as cousas foran de outra maneira e non molestar a ninguén, seguro, aí estamos todos nisto. Esta é unha obra da Xunta, é unha obra financiada con fondos europeos que destina precisamente a eliminar os residuos na ría e no noso concello como entidade máis cercana, non? E que coincide, ademais, nunha zona onde as solucións son poucas. Por canto, a nosa fisonomía urbana implica a existencia dunha zona moi estreita no que é o Paseo da Ribeira, por onde necesariamente ten que pasar calqueira tipo de conducción que se poida realizar. En este caso, que é a ampliación do colector, implica precisamente esa actuación que é prácticamente introducir unha tubaxe o suficientemente ampla para garantir que vai cara a depuradora de Rianxo e que ten a capacidade suficiente, o volume suficiente de tubo para acoller todo o saneamento que necesita o noso concello, non? Segundo el, o Concello está a traballar na busca de posibles alternativas que, na medida do posible, suavicen un pouco a situación, aínda que estas son complicadas. O próximo martes está prevista unha reunión no Concello a que asistirán responsables da obra, tanto técnicos da empresa que executa os traballos como tamén da Xunta e representantes de comerciantes hosteleiros, na que se tratará de buscar a mellor opción posible para todos. Poñer sobre a mesa as diferentes alternativas, mellorar a sinalización no posible e, se é posible tamén, da man da Policía Municipal ou de algunha intervención que poida paliar técnicamente a situación, vámola intentar analizar. Pero non quero tampouco crear falsas ilusións, é dicir, non vai aparecer un vial milagroso donde non o existe. Non vai aparecer un acceso doado donde non hai. Vai haber incomodidades, evidentemente, durante 2 ou 3 meses vamos padecer esas incomodidades hasta que conclúa o conxunto da obra e se realice a reposición do material empregado e finalicen as actuacións que están previstas e comprometidas.